Conectamos con María, peregrina con discapacidade física que baixou camiñando dende o Monte de Ogozo até Santiago. O meu nome é María, teño 33 anos recén feitos, son da Fundación Integra e fixen o camiño de Santiago en xuño do 2012. Motivos para facer o camiño. Camiño francés, dende aquí, dende Vigo, en autobús ata o Monte do Gozo e despois dende o Monte do Gozo camiñando. Algo porque nunca habíamos ido nos. Aquí hasta se notaron algunos padres de usuarios, pero eu fun sin os meus porque había opción de ir con ou ir sin e sin opción de ir sin eles. Principais barreiras que atopaches. Que va. Non, pasámonos genial no autobús, no camiño. Recomendarías a experiencia? Da fundación, pero que non estaba aínda, diría que foi moi boa experiencia. Principal aprendizaxe. Non, é que eu paseino moi ben e todo eso ali, e todo. E tamén a solidaridade dos compañeiros, porque eu teño unha discapacidade física de 65% e teño unha cadeira man, entonces, entre os profes e os compañeiros, ven comigo, Ana, ali fomos. Unha anécdota destacada. É que eu, cando me sentei a comer por o problema da miña cadeira, cheguei, Deus bendito, reventada, cun dor, cunha dor de peso, e yo necesito un asiento, pero ya, para ya despois, bien. Aventura, algunha xente tamén que non podía, pois quedaron no autobús, pero bastante xente fomos aí a camiñar. Sensación ao chegar ao Obradoiro. Pois a catedral era moi chula e todo iso, tamén había xente por ali tocando e todo iso cando chegamos.